Ducias de compañeros arrouparon esta mañá de novo a Teresa López, traballadora da cafetería do Hospital dos Salnés, despedida pouco despois de reincorporarse tras unha baixa por cancro. Hoxe ela agradeció o apoio que está a recibir. La verdad que no tengo palabras de agradecimiento, el apoyo que me dan y lo que está ocurriendo, que creo que es totalmente injusto lo que están haciendo y que no se debería ni de permitir, ni para mí ni para nadie máis. Porque di o que lle fixeron a ela podenllo facer a calquera outro empregado. Os sindicatos pola súa banda continúan presionando para que Tere sexa readmitida. Seguimos na campaña de denuncia que non vamos a parar hasta que este conflito teña a súa resolución e que Tere sea readmitida no seu posto de traballo, porque consideramos que non é de xustiza que unha traballadora despois dunha enfermedade que sea despedida por baixa produción. Denuncian tamén que o Sergas mira para outro lado ante este caso, alegando que se trata dunha traballadora dunha empresa privada que presta o servizo. O Sergas lle está abonando a empresa Arcasa e é o responsable de que as condicións laborales se cumplan. Sigue mantendo a súa dinámica de non querer saber absolutamente nada. Que é unha empresa privada e que eles non poden facer nada ni meterse na xestión de personal de outra empresa, cousa que nós tampouco consideramos, porque eles son responsables subsidiarios. Ademais, insisten en que a situación na cociña do hospital segue a ser moi precaria, cun recorte de persoal en todas as quendas. A falta de persoal na cociña e o de baixar o número de traballadoras que hai na cociña de 3 a 2 que nos estaba xerando problemas incluso nas plantas coas dietas dos pacientes, que a calidade que se lle estaba dando de atención aos pacientes en canto ás dietas non era correcta. A Xunta de Persoal do hospital vai seguir insistindo en todas as reunións coa xerencia que a cociña non funciona ben e que falta persoal. Advirten tamén de novas concentracións de apoio a Tere ata que din se faga xustiza e sexa readmitida no seu posto de traballo.